Saúdos, boas tardes. Hai 5 desaparecidos tras o afundimento do pesqueiro Tafra 3 en Mauritania. Os outros 21 tripulantes están xa a salvo en Porto, entre eles 2 galegos. Un buque factoría arremeteu contra o barco, que pertence a unha armadora viguesa. Andrea Otero. Si efectivamente ese pesqueiro afundido esta pasada noite en augas de Mauritania levaba operando ali dende 2021, pero como ben dis David, é de capital galego, concretamente da armadora viguesa Vai Pesca. Cando foi o momento do afundimento ían a bordo 26 tripulantes, dos cales 21 xa están a salvo, 2 deles galegos, 3 deles españois, pero 5 están agora mesmo desaparecidos, todos eles de nacionalidade mauritana. A causa pola que deste afundimento tería sido unha vía de auga por parte dun buque ruso que se atopaba operando nesa zona, pero descoñécense aínda os motivos. Tamén nos confirmaron algunhas fontes do sector que hai barcos galegos colaborando coa busca destes desaparecidos. Continúa a busca de 5 mariñeros en Mauritania despois de que un buque factoría con bandeira de Gambia abordara o Tafra 3, un pesqueiro de capital galego-mauritano que estaba a faenar no momento do suceso. No barco afectado traballaban 2 patróns galegos da zona do Morrazo que puideron poñerse a salvo. A consecuencia da colisión que se produciu sobre a tardiña de onte ao norte do país africano, o Tafra 3 sufriu unha fenda de varios metros a estribor que fixo que se afundira rapidamente. A tripulación consta de 26 persoas, 3 delas de nacionalidade española. Salvamento Marítimo, que contactou co seu homólogo no país africano, confirmou que hai 21 superviventes e que os 5 desaparecidos son de ascendencia mauritana. Diversas informacións apuntan a que o barco galego estaba en plena maniobra, polo que tiña moi reducida a súa capacidade de evitar a embestida do outro buque. O barco afundido, que traballaba baixo o pabillón mauritano, tivo a súa base en Marín ata que foi trasladado ás augas africanas hai 4 anos. Na súa propiedade participa unha armadora con base en Vigo, onde seguían con preocupación a evolución do suceso. Segundo fontes da armadora do Tafra 3, os 21 mariñeiros que foron rescatados chegaron hoxe ás 6 da mañá ao porto mauritano de Nouadhibou e xa descansan no hotel. No punto do afundimento, outros barcos de capital galego están colaborando na busca dos mariñeiros desaparecidos.